A doazón de 6.000 euros por parte de CaixaBank contribuirá a dar un pequeno respiro ás familias máis vulnerables de Noia. O Concello pon en marcha os bonos sociais a distribuir entre usuarios de Cáritas e Cruz Vermella. Vamos a facer a campaña de bonos sociais, en donde, despois dun traballo con CaixaBank, conseguimos 6.000 euros para xente máis desfavorecida e tamén aproveitando para activar un pouquiño o comercio de Noia. Isto formou parte dunha campaña que empezou cunha subasta solidaria de unhas obras artísticas dos artistas de Noia, que se xuntaron cerca de 9.000 euros, e a vez tamén mandarlle ás entidades bancarias que puxeran o seu gran de area. Tuvemos a resposta de CaixaBank cedendo estes 6.000 euros e algunha entidade bancaria máis que se puxeron en contacto con nós co ánimo igual de mellorar ou participar de cara a setembro-outubro. Posto que as necesidades de alimentación están cubertas grazas ao convenio do Concello con estas ONGs, os bonos sociais destinaránse principalmente a téxtil, pequenos electrodomésticos, material escolar ou outras necesidades cotiás. Estos bonos vamos dedicar a certas cuestións, por exemplo, ahora xa se vai empezar a acercar o inverno, textil do fogar, mantas, estufas, etc. E nos enfocaremos un poquinho máis o que é o tema de textil, para temas do colexio, incluso axudas de material escolar, etc. E despois outras axudas que poden xurdir dos usuarios, como dixo Pepe, da vida diaria, o sea que pode ser farmacia, pode ser, o que comentamos antes, incluso ópticas. Noia Histórica colabora con esta campaña establecendo as bases para os establecementos que se queiran sumar. A partir de mañán, desde Noia Histórica, vamos a publicar os requisitos que teñen que cumplir as entidades, os comercios que se queiran adherir a esta campaña, porque teñen que cumplir un par de requisitos, un deles xa o comentou a concelleira, o concelleiro, que é ter un produto mínimo de 30 euros e logo un requisito de facturación mínimo. O prazo de inscrición está aberto ata o domingo.